Lugo é, por historia e por sentimento, a capital europea da zanfona. A zanfona a min namoroume dende o primeiro día que vin unha, pero a min o que máis me gusta é o son que ten. A Asociación de Gaiteiros e Gaiteiras Galegas é unha asociación sin ánimo de lucro de ámbito nacional galego con máis de 800 asociados. Inda que no nome fala de gaiteiras e gaiteiros, é unha asociación que agrupa a persoas de todo o espectro da música tradicional, tanto estudiosos, docentes, investigadores, luthiers e apaixoados da nosa música patrimonial. A asociación propuxo a Diputación de Lugo a creación dunha escola integral de ensino da música tradicional, a Tradescola. O papel que desempeñou a Diputación de Lugo na recuperación dun instrumento como a zanfona é recoñecido por todos os estudiosos na materia. Nos anos 50 creábase o taller de instrumentos tradicionais da Diputación de Lugo, que foi o xermen do actual Centro de Artesanía e Deseño. A institución leva 70 anos estudiando e poñendo en valor os instrumentos da música tradicional galega, unha das máis variadas e recoñecidas en todo o mundo. A zanfona en Galicia ten unha importante historia íntimamente ligada ao obradoiro de instrumentos musicais da excelentísima colección da Diputación de Lugo, dende o seu ano de creación no 1951. Os seus primeiros directores foron Faustino Santalices e Paulino Pérez, quienes iniciaron o rescate do seu esquecemento gracias ás zanfonas que recopilaron Faustino e Antón de Marcos, por o motor desta iniciativa. Gracias a esta recopilación de instrumentos puderon iniciar o seu estudo. Na década de 1980 será cando se comezan a organizar cursos de formación como a excelente Escola de Gaitas e Zanfonas, e tamén esa recopilación e reconstrucción dos instrumentos antecesores da zanfona, como son os organistros do Pórtico da Gloria do Pazo de Xermírez, e ademais desas pequenas miniaturas de zanfonas que se recopilan nas cantigas de Santa María de Afonso X Sabio. Planos e catálogos digitais das zanfonas históricas xa se atopan en código aberto, así mesmo como esta colección de instrumentos musicais e arquivo documental do Central. Eu creo que a parte máis especial da zanfona é o can pola maneira que ten de poder facer ritmos. Da zanfona pois hai moitas cousas, sobre todo, por exemplo, o son ou a forma particular que ten, que non é como outro instrumento calquera, en vez tamén ten un son moi particular e bonito. Pois a mí o que máis me gusta da zanfona é que a partir da música, tamén se poden expresar sentimentos. E ademais ten unha sonoridade moi bonita que reflexa moi ben o que ti queres sentir. Precisamente fai 15 anos escollemos a cidade de Lugo polo simbólico que ten Lugo na recuperación da zanfona. E aquí nos anos 50 pois reaparece que hoxe en día, pois gracias a eso, a zanfona hoxe é un dos instrumentos centrais da música galega. Pois as músicas tradicionais son as que gardan esa forma particular de expresar musicalmente o que é o sentir dun pobo, non? A zanfona foi como empezamos ca Tradescola. Primeiro ano, fai 15 anos, as primeiras aulas que se deron foron as aulas de zanfona, mentras se acondicionaban os locais na Rúa Pintor Corredoira, onde está o centro de ensino da Tradescola. Estou moi contento de poder participar nun proxecto como este, nun proxecto que comenzou hai moitos anos, que forma parte da continuidade da recuperación da zanfona, que naceu precisamente aquí en Lugo. Eu son un enamorado da zanfona dende sempre, aprendín a construílas, aprendín a tocar un pouco e, polo tanto, estou encantadísimo de poder facer de Lugo a capital mundial da zanfona. A relación que temos con un instrumento como a zanfona fixo que levemos uns anos organizando un programa como é o Cerme de Zanfona para dar voz aos especialistas, músicos e estudiosos da zanfona e xuntalos aquí na cidade de Lugo, e vamos seguir invertindo para converter a Lugo na capital mundial da zanfona. Desexamos que este sexa o primeiro de moitos máis proxectos que continúen a escribir a nosa historia.